Como sabedes, son milleiros e milleiros de cruceiros os que hai polos camiños e corredoiras da nosa Galicia. E digo milleiros e milleiros, e son tamén milleiros e milleiros de historias as que hai detrás de cada cruceiro. Decía Castelao que donde houve un pecado ou se puxo un cruceiro. Debemos de pecar moitísimos. O que non sabemos é cales foron os pecados, ou a inmensa maioría. Pero si sabemos a historia de algún deles. E a historia deste cruceiro, eu estou en Carrizáns. Bueno, hai máis cruceiros en Carrizáns que un, pero un dos que entrando en Carrizáns, e da carretera que vai po Peso, ou po Pelete, encontramos este cruceiro. E sabemos que durante moitísimos anos apareceu roto, tirado, abandonado aquí nunha finca, e aí quedou. E ata que un veciño colleu e dixo, pois eu vou volver a levantalo. E naquel momento, pois que non se valoraba o suficiente estas cousas, este home recupera este cruceiro e queda aquí. Xa fai unha chea de anos que está posto en valor. E esta historia, que pode ser única, hai moitísimas en Galicia, porque estes elementos son algo máis, cunha cruz e un varal, un fuste, son parte da súa historia, da súa identidade. E aí é a historia do cruceiro de Carrizáns e da súa historia, que chegou a nós, pois casi gracias a unha persoa. Está logo.